boas noites a todos. Sí. Non pasa nada. Vais a oficiar unha misa a intención de Santa Fabiola. Oficiará a misa o padre Milky, o padre Clio Sport Racing e o padre Apartamentos. Non quero. Descarjafa non dixo nada. Eres unha graduada. Por favor, silencio, que isto é unha iglesia, non é unha romería, vale? Bueno, xa está. Isto non é unha broma, Imos, unha cada lado, pero vos é a primeira vez o que pasa. Vamos. Juntos como hermanos, miembros de una iglesia, vamos caminando al encuentro del Señor. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. A gracia do noso Señor Jesucristo e o amor do Pai e a comunión do Espírito Santo estean con todos vós. Ofrecemos esta Santa Misa á intención de Santa Fabiola, a bugosa do Largo da Pirola. No que celebramos a vitoria de Santa Fabiola, recoñezcamos que somos pecadores e moi pecadores. Irmáns, para celebrar dignamente estes misterios, recoñezcamos os nosos pecados. Eu confeso ante Deus Todopoderoso que nunca matei un raposo. Eu sou máis de conexa peluda, aínda que sexa cruda. Penso nela todos os días, palabras, obras e omisións. Pola miña pirola pequena, pola miña pirola pequena, pola miña grandísima pirola pequena. Por iso pregamos Santa Fabiola que nos medra a pirola. Amén. Deus Todopoderoso, teña misericordia de nós, nos perdoa os nosos pecados e nos axude a medrar a pirola. Señor, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Cristo, ten piedade de nós. Cristo, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Orinemos, Señor. Acóllanos baixo a túa protección a todos os que temos a pirola pequena e non nos alcanza as nosas promesas. Por Jesucristo noso Señor, que vive e reina polos séculos dos séculos. Amén. Vai ler a lectura o padre Clio Sport. Primeira lectura según Santa Fabiola. Irmáns, naquel tempo na terra só había unha lengua e cantos traballiños facía aquela lengua. Por aqueles entonces reuníronse varios homes e comentaron as súas inquedanzas, das súas medidas pequenas e dos desastres que lle levaban pasando na súa vida amorosa. Polo que chegaron ao acordo de que tiñan que encomendarse a unha santa. De aí xurdeu a devoción a Santa Fabiola, palabra dos pecadores. Alabamos te, Señor. Amén. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evangelio según Fabiola. Naquel tempo, Xesús chamou a multitude dos seus discípulos e díxolle: para poder vir conmigo, tedes que ter mínimo 20 centímetros de pirola, ou renunciar a andar con mulleres e cargar cada un ca súa cruz. Os discípulos dudaron en seguir a Xesús, pero para
pai díxolle: eu aseguro-vos que os aquí presentes e me seguen no día do Santiaguiño estarán rodeados de hembras e serán felices e comerán perdices peludas. Palabra de Santa Fabiola. Gloria a ti, señora. Poden sentarse se queren. Bueno, non tedes onde, claro. Bueno, é o que hai. Nada, ben queridos veciños e veciñas, maltisi, achegados de outras parroquias, santísimas autoridades, o alcalde, presidentes da Comisión de Festa, Asociación de Veciños, o rei, a majestad que o temos. E nada, déanse todos por benvidos. É unha cousiña corta, pequena, rápida que temos que marchar. Vou ser breve, simplemente unha pequeniña reflexión. Quen é Santa Fabiola? Santiña que queremos e querida, que levamos invocando todo o día e ofrecemos a Santa Misa. E seguro que ningún de vós, dos que estades aquí, se parou a pensar porque este grupo de curas, monxas, bueno, imbéciles, bueno, do que sea, a rally, aficións ao rally, mulleres, xogar ao parchís, tiñamos tanta devoción por esta santa. Vou volo contar, logo se acabo. Por nada, estamos nunha sociedade tan modernista que se facedes o favor é moi fácil. Colledes os vosos teléfonos móviles, que os tedes no bolsillo con batería seguramente, e puñedes Santa Fabiola. Puñedio, facedeme caso. E veredes o que pon aí, que é a abogosa das decepcións sentimentais, dos matrimonios rotos, das infidelidades. Por iso nós levamos todo o día rezando, invocando, para que o pecado marche de Vilanova neste sábado de Entroido e volvo ao equilibrio, a paz, a armonía, e se ben armonía e xou tamén vale, nas condicións íntimas para poder aportar de fruste e tranquilidade. Agora comprenderedes por que tanto rezamos a Santa Fabiola, para que nos medra a pirola. Peguemos o noso pai e pidamos polas nosas necesidades. Pidamos por todos os homes de Vilanova para que lle medra a piroliña e teñan as mulleres contentiñas. Pedimos cho, Señor. Pedimos, Señor. Pidamos porque o noso alcalde se lle equipare a pirola co largo do corpo para que teña a todas as veciñas contentas. Pedimos cho, Señor. Pidamos para que todas as mulleres de Vilanova estean contentiñas e non teñan que ir fora da parroquia buscar cousiñas, duriñas e tesiñas. Pedimos cho, Señor. Pedimos, Señor. Por Xesucristo noso Señor. O Señor estea convosco. Levantemos o pistón. En verdade é xusto e necesario o noso deber e salvación, que o aparato teñamos preparado para a ocasión. Por Xesucristo noso Señor. Santo, Santo, Santo es el Señor, Dios del universo, llenos está el cielo y la tierra de tu gloria. Hosana en el cielo. No son fallos do directo isto, iso de hostia. Para continuar imos dar lugar á consagración. Señor Cristo resucitado, tome esta panceta en señal da fame que nos entra neste sábado de Entroido. Señor Jesús resucitado, tome esta cerveciña en sinal do ben que o pasamos neste día de carnaval. Por Cristo, con elas tamén os potentes e os impotentes, na unidade do Espírito Santo, toda a gloria polos séculos dos séculos. Está duro como un oso. Tomade a comede todos esta panceta, que por esto dá forza no corpiño. Collendo a panceta, esta. Por favor, temos un intruso no campo de fútbol. Tomade e comede todos cerveza, porque esta será a sangue derramada por todos vós. Está, cardiños.
Queridos fiéis, seguindo a divina adivinanza, atrevemos a decir: Santa Fabiola, que viñeches ao carnaval, santificado sexa o teu trono, e veña a vos a túa forza, fagas a túa vontade tanto na cama como na palla, danos panciño para comer a panceta e perdónanos a resaca do día de hoxe, como tamén nos perdonamos a todos os que están asustados, e líbranos das plagas que nos poida bustar o avispado. Amén. Señor Xesús Cristo, ti que dixeches as apóstolas, a paz vos deixo, a paz vos dou, non teñades en conta os nosos pecados, senón a fe en ti, Santa Fabiola. Amén. A paz de Santa Fabiola sexa sempre con todos vós. Podedes darvos a paz e un biquiño tamén, e se notades a curación de Santa Fabiola, tede cuidado, dadvos a paz. Xa, outro morchu. Panceta de Santa Fabiola, que quitas a fame no mundo, ten piedade de nós. Panceta de Santa Fabiola, que quitas a fame no mundo, ten piedade de nós. Panceta de Santa Fabiola, que quitas a fame no mundo, danos a paz. Esta é a panceta de Santa Fabiola, que quita a fame no mundo. Dichosos os invitados á cena do carnaval. Señor, eu non son digno de que entres no meu corpo, pero se ver dereitiño chegará como a besoiña. Fieles que se queiran encomendar a Santa Fabiola, a súa protección, asistan á comunión. Dádelle comunión, yo. Vale, está para mí. Una espiga dorada por el sol, el racimo que corta el viñador, se convierte en pan y vino de amor, en el cuerpo y la sangre del Señor. Se convierte ahora en pan y vino de amor, en el cuerpo y la sangre del Señor. Sabu, ahí van os rei, dale yo rei. Isa Javi Javi. Mételle na boca. Hostia, hijo. Manuel. Este cosa Manuel é por meterlle na boca doente. Mételle a hostia na boca. A hostia, José Manuel. Por favor. Eu quero empurrar outra vez. Outra vez. Por si non quedou claro. Este cura... Agora, imos a ir en procesión, as monxas de botas, de tenis, de sandalias, todas as que queiran asistir de Santa Fabiola, collan a Santa para honrarla como se merece no seu día. Vamos alá, por favor, acompáñenos, imos á procesión, vale? Miembros de una iglesia
Señor, sexa con todos vós. Responso a Santa Fabiola. Gloriosa Santa Fabiola, ti que xaces forza sobre a pirola, axúdanos a encontrar o buratiño perdido. Por Xesucristo, noso Señor. Amén. O Señor este con todos vós. A bendición de Santa Fabiola para que por medio da pirola descenda sobre todos vós. Amén. Bueno, darvos la gracia a todos os asistentes, sea a misa, sea o carnaval, sea o que sea. A parroquia de Vilanova, con a axuda de outras moitas, estamos moi agradecidos. O día empezou mal, pero eu creo que non puide acabar mellor. Darvos las gracias a todos os presentes e esperamos volvernos aquí, polo menos, todos os que estamos hoxe, vernos pro ano. ¡Viva